Tras o increíble encontro con o lencero, Pachi e Amaia tiñan unha nova misión. Debían buscar a Basajaún, o guardián dos bosques. Unha aventura os esperaba. A aldea víase tranquila, como sempre, pero o corazón dos nosos héroes latía moi forte. O pequeno Bat, o seu compañeiro robótico, estaba máis que listo para a viaxe. Adeus, Irukaino. Prometemos volver pronto con moitas historias para contar. Tomaron o camiño que o lencero lles indicara, o camiño á montaña. Pachi, o irmán maior, ía atento a todos os sons do bosque. Amaia ía pensando na deusa Mari e no seu soño con María. E Bat olfateaba cada nova flor que atopaba no vieiro. Levaban unha mochila chea de ricos talos da súa ama, Mai, para ter moita enerxía. Pachi axustou a antena da súa gorra. Era o seu GPS futurista. Amaia mirou cara ao ceo azul. Sentindo a brisa da aventura, camiñaron e camiñaron, ata que o camiño os levou a un río con augas moi cristalinas. «Oh, mira, Pachi, que reflexo tan fermoso na auga!» di Amaia. Xunto á ribeira, unha muller moi fermosísima peiteaba o seu cabelo. Era unha lamia. As lamias son personaxes da mitoloxía vasca que cidan os ríos e as pontes. Sobre as cristalinas augas do río, os peixes saltan por encima da auga e as rulas contentas permanecen apostadas na ribeira. O lugar é un remanso de paz. Unha libélula travesa pousa sobre o fociño de Bat. O curioso can observa con asombro. A lamia propúxolles un enigma moi divertido. Se teño 5 peixes e 2 escapan, cantos quedan? Pachi, coa súa mente robótica, comezou a calcular a toda velocidade. Bat, o Bud, movía a cabeza. El quería a resposta correcta. Amaia riu e berrou. «Quedan 5! Os peixes non voan fora da auga!» A lamia riu moito e deulles as grazas polo divertido momento. Como recompensa, ensinoulles un atallo, unha forma rápida de cruzar a outro lado. «Boa sorte, rapaces!» desexoulles dende a ribeira. A lamia desexoulles moi boa sorte na súa viaxe, con doce saúdo. Pachi e Amaia devolveron o saúdo, dispuestos a continuar coa súa apaixonante viaxe. O atalo levounos a un bosque moi verde. Era un bosque encantado. As árbores parecían xigantes que vixiaban o seu camiño. As súas ramas vigorosas e repletas de follas eran movidas polo vento. Pachi e Amaia adoran a natureza e as paisaxes da súa terra. Sentíanse felices. Bat, de súpeto, detívose e comezou a ladrar, pero cun ladrido labótico. «Que vistes, Bat? Un misterio que resolver?» preguntalle Pachi. Detrás do arbusto había un rebaño de ovellas. Ovellas con gafas de sol. As ovellas, ao velos, puxéronse a correr, pero moi rápido. Parecía que se volveron tolas de súpeto. Os nosos heroes riron moito coas divertidas ovellas. Ás veces, o camiño facíase un pouco complicado, con moitas ramas e follas secas que prácticamente chegaban a tapar o camiño. Pachi e Amaia tiveron mesmo que facer uso da súa forza robótica para mover unha rocha moi grande que lles bloqueaba o paso. Ás veces, ser un humanoide é moi útil, aínda que tamén moitas veces sentisen a necesidade de ser completamente humanos e seguiron camiñando coa luz do sol xogando entre as follas. De súpeto, o bosque terminou, e ante eles apareceu un claro onde había un pequeno mercado ambulante. O mercador tiña un gran sombreiro e unha barba moi longa. Vendía froitas brillantes. O mercador, que era un bello amigo de o lencero, sorriuulles con picardía. «Vexo que buscades o gran Basajaún. El espéravos na cova das flores».
Amaya preguntoulle ao mercador: «E onde está esa cova?» O mercador entregoulles unha froita brillante que servía para ver na escuridade. «Seguide o rastro das estrelas caídas e el guiárabos», dixo o mercador con voz misteriosa. Os nenos deronlle as grazas e gardaron a froita máxica na súa mochila. Bat, emocionado, xa quería seguir o camiño cara á nova pista. O mercador ofreceulles tamén un asubío máxico para chamar os páxaros. Amaya, coa súa curiosidade propia dunha nena, non pudo resistirse e fixo soar o asubío. Entón un páxaro de cores veu voando. Pachi consultou o mapa holográfico para situar a cova das flores. «Creo que o teño», dixo senalando o mapa. De novo no camiño, debían buscar as estrelas caídas das que o mercador falara. Amaya acordouse da lamia que os axudara antes no río. Bat, de súpeto, detívose fronte a un regato. Había unha ponte. Non era unha ponte normal. Estaba cuberta de luces que parecían pequenas estrelas. As luces, con forma de estrela, mostrábanlles o camiño como un xogo de puntos. Pachi, coa súa intelixencia artificial, comezou a contar as luces para ver se tiñan un patrón. 5 luces aquí, 3 luces alá. O patrón era a clave do seguinte paso. Amaya seguiu o patrón de luces que Pachi lle dixo, e a ponte iluminouse máis forte. Xa estaban ao outro lado. A pista das estrelas caídas os guiara correctamente. O regato soaba moi forte e Bat tiña un pouco de medo de mollar as súas patas. Pachi deulle a man a Amaya. Xuntos sempre son máis valentes. As estrelas luminosas apagáronse xusto despois de que eles pasasen. O camiño fíxose moi estreito e difícil. Unha parede de silveiras xigantes bloqueaba o paso. Parecía un laberinto xigante, unha verdadeira desafío para os nosos pequenos héroes. Bat, que era un can robot moi intelixente e valente, sabía que facer. Da súa cabeza sacou unhas tesouras futuristas e, con moito coidado, comezou a cortar as silveiras. «Coidado, Bat! Eses espiños son moi grandes!» Amaya usou a froita máxica para iluminar o camiño máis seguro a través do laberinto. Por fin, Bat atopou o centro do laberinto. Un pequeno oco para seguir. Os nenos metéronse rapidamente e o laberinto pechouse de novo ás súas costas. «Grazas, Bat! Es o mellor can robot do mundo!» As silveiras eran tan altas que parecían rañaceos verdes. Amaya e Pachi celebraron que lograran pasar o laberinto. Bat sacudiu o seu corpo, limpando os pequenos restos de follas do laberinto. O sol da tarde comezaba a agocharse, pero os nosos héroes non se rendían. Tiñan unha misión moi importante que cumprir. Entón, de lonxe, viron unha cova. Non unha cova escura, senón unha chea de luz. A cova das flores. Basajaun debe estar agardando alí. As flores, de moitas cores, facían da cova un lugar máxico e moi seguro. Algún simpático morcego tamén reboaba por alí. Pachi e Amaya entraron con calma e Bat camiñou moi pegado aos seus pés. Non tiñan nin idea do que poderían atopar no interior da cova. No centro, baixo un gran chorro de luz, estaba Basajaun, un ser impoñente que, dende logo, non pasaba desapercibido. Basajaun é un ser da mitoloxía vasca, o gardián dos bosques e protector dos rabaños.
estaba tecendo unha cesta con ramas e follas. Relaxado, tranquilo, concentrado na labor. Tanto que non foi consciente da presencia dos nenos e o seu can. Cando a fin se decatou de que estaban alí, ao ver os nenos, Basajaun levantou a cabeza e sonriu cos seus grandes ollos. Os ollos de Bat ilumináronse ao ver tantas luces e cores fermosas. Os ollos de Bat ilumináronse ao ver tantas luces e cores fermosas. Basajaun invitóuvos a sentar nuns toróns suaves preto del. Os nenos non dubidaron, malia o lugar e o personaxe descoñecido non sentían ningún medo. O aire da cova cheiraba a terra mollada e a flores frescas. Un cheiro máxico! Benvidos, Pachi e Amaia. Sabía que viríades ao meu encontro, di Basajaun. Basajaun preguntoulles sobre a deusa María e a misión que Mari lles encomendara. Os nosos héroes contáronlle toda a historia, dende o soño de Amaia ata a axuda da Lamia. Basajaun, para seguir axudándoos, propúxolles un enigma moi especial. Estaba claro que en toda esta aventura non ían conseguir unha pista sen antes superar algunha proba. Teño bosques sen árbores, cidades sen casas e augas sen peixes. Que son? Preguntou Basajaun. A frase quedou suspendida no aire. Rebotando no eco daquela fantástica cova, Pachi activou a súa intelixencia artificial para buscar miles de respostas. Amaia pechou os ollos e pensou en todas as cousas que aprendera dos seus aitites, avós, sobre mitoloxía. Bat moveu a cola. El tamén quería axudar co enigma. Pachi, coa súa mente futurista, mirou o mapa holográfico e berrou: «Un mapa!» Basajaun riu con unha gran gargallada que fixo eco na cova. «Correcto! Sodes moi intelixentes!» Basajaun sonreiu ao ver a intelixencia dos nenos para resolver o misterio. Bat ladrou unha vez, un ladrido de victoria robótica. «Demostraste ser listos e valentes», dixo Basajaun. «Aquí está a vosa próxima pista». Basajaun soprou sobre as flores brillantes da cova. As flores voaron como un remoíño de luces. O remoíño de flores formou unha figura lentamente, como bailando sobre o aire daquela cova. «Debedes buscar ao que voa máis alto, ao que non ten forma, pero está en todas partes», dixo Basajaun. «O que non ten forma? O vento?» preguntou Amaia. Basajaun asentiu coa cabeza. «Agora debedeslle buscar a Kerbelts, o espírito do vento nos cumes. Só el poderá vos levar ata María, a deusa da montaña». Pachi, Amaia e Bat, cheos de enerxía, despedíronse do gran Basajaun. A aventura continuaba. Agora buscara o espírito do vento. Bat resoplaba ou bufaba. A historia tiña o entusiasmado. A noite xa estaba sobre Pachi e Bat, pero a lúa ilumináballes o camiño. Agora Pachi e Amaia tiñan un novo destino: buscar a Kerbelts, o señor do vento. Que emocionante empezaba a ser esta aventura.